Pois sí, efectivamente, non imos acudir e non é porque sexa un capricho, sino porque non estamos dispostos a que se nos trate como cativos e ir perdelo tempo. Falase de un cumio do clima e de emerxencia climática e a nosa pregunta que facemos ás distintas comunidades autónomas é que pasou co pacto do ano 2022, que non se desenvolveu, que está pasando co Fondo Social do Clima, que son 9.000 millóns de euros e que non están chegando ás comunidades autónomas, a pesar, por exemplo, de que Galicia presentou antes de a data que estaba preestablecida, que era o 30 de xaneiro, os seus proxectos eran un total de 2.000 millóns de euros, e que está pasando coas conferencias sectoriais, as cales non se nos está convocando e estánse perdendo fondos europeos moi importantes, como poden ser pois os estudios das inundacións. Por lo tanto, chega un momento que unha decisión de carácter unilateral por parte do Goberno central que non benefician absoluto as comunidades autónomas, pois temos que tomar cartas no asunto e non estamos dispostos a viaxar de Galicia a Madrid ou de calquer outro punto simplemente para facernos unha foto. Creo que o problema é o suficientemente serio como para que nos sentemos coa ministra e co seu equipo, que hai meses que non nos sentamos nesas conferencias sectoriais e a partir de aí facer un plantexamento, pero que sexa un plantexamento serio, con unha planificación, con un orzamento, algo que non se nos traslada.